Este home é un relixioso que vende moi lonxe, da Terra Santa. En Palestina entrou en contacto cos eremitas do deserto e outros relixiosos. Aquelas terras do Oriente Próximo son o principal foco do monacato nos territorios da cristiandade. A vida que levan os monxes daqueles mosteiros converteuse no ideal de fe deste home. A súa forma de entender a vivencia relixiosa conforme a doutrina de Cristo é moito máis estricta ca que teñen os galegos. Alá, en Palestina, ampliou a súa formación humanística e o coñecemento do latín e do grego, porque este home, chamado Martiño, naceu nas chairas húngaras da Panonia. Martiño conseguiu o favor do rei suevo da Galaecia para fundar un mosteiro en Dumio, preto de Braga, seguindo o modelo que vira na Terra Santa. Deste xeito, a ortodoxia cristiá conseguía un centro de control do dogma en Galicia. Martiño, desde o seu mosteiro de Dumio, actuou para frear os ritos pagáns que aparecían arreo na Galicia sueva. Desde Dumio tentou levar aos galegos a ortodoxia cristiá. A súa idea estaba clara, pero que fixo para levala a cabo? O primeiro foi conseguir ser investido como bispo, cousa que logrou en tan só un ano. Iso sí, bispo dunha sé episcopal creada ex profeso en Dumio e que tiña como límites os propios do mosteiro. Desde alí, Martiño desenvolveu unha gran labor para tratar de erradicar os ritos priscilianistas que estaban moi arraigados na poboación rural. O costume de acender candeas nas pedras, nas árbores e nos camiños debíase á crenza de que neles estaba pechado un espírito da natureza que podía tomar forma humana. Estamos no camiño romeiro de Santo André de Teixido. Nos camiños e nas encrucilladas, os romeiros deixaban pedras para lastrar as almas en pena, construindo milladoiros como a este. Martiño de Dumio alentou a destrucción destes símbolos pagáns. Os patriarcas da Igrexa reúnense en Braga en concilio para definir a estrategia que debe seguir a élite eclesiástica. Martiño de Dumio defende que a Igrexa ten que instruir e guiar o pobo para preservalo de supersticións e de crenzas pagás. El representa a ortodoxia da Igrexa e exerce de guardián da fe e das formas nas que se impartía a doutrina. O priscilianismo, moi arraigado entre a poboación, é o principal obxectivo e pretende acabar con el. Acender candeas xunto ás pedras, as árbores, as fontes e as encrucilladas, que outra cousa é senón culto a demo. Os actos de adivinación e os augurios, e celebrar o día dos ídolos, que outra cousa é senón culto a demo. Adornar mesas e poñer polas de loureiro, prestar atención ao peco que se pisa, derramar gran e viño no lume e poñer pan nas fontes, que outra cousa é senón culto a demo. Acabamos de ver como nun momento da nosa historia a Igrexa tentou eliminar unha serie de crenzas que estaban moi enraizadas no pobo e que consideraba pagáns. Non só cristianizou os ritos, tamén cristianizou a xeografía. Estamos no santuario da Virxe da Barca e esta que teño aos meus pés é a famosísima Pedra da Valar. Xa vimos que cando non se poden eliminar as crenzas, o máis intelixente é facelas propias. Esta é a Pedra dos Cadrís, outra das pedras que ten gran predicamento entre os romeiros. O paso do tempo parece amosar que San Martiño de Dumio non tivo moito éxito na persecución de determinadas crenzas e expresións de fe que aínda hoxe están presentes nas nosas vidas. O pobo, fronte ao dogma que lle viña imposto, mantivo unha mitoloxía propia e tamén desenvolveu unha serie de rituais para enfrontarse aos seus temores. Acabamos de ver como nos séculos VI os galegos, para defenderse dos seus medos, recorrían a rituais que se seguen mantendo. Seguramente porque moitos deses medos e ameazas están aínda presentes, como o medo á morte ou á enfermidade. Pero nunha historia dos medos galegos non podía faltar o medo ao